Ela é Raquel. En maio foi diagnosticada de cancro de mama tras detectarse un bulto en abril. Un día, sentada frente a un espello, dixen: "Si non miro eu por min, non vou a poder mirar polo meu fillo, nin polos meus." O seu é un dos testemuños entre os milleiros de persoas ás que se lles diagnostica esta enfermidade cada ano. Se diagnostican al año más de 33.800 casos de cáncer de mama. Es el segundo en incidencia después del cáncer de colon. Co gallo do Día Mundial da Loita contra o Cancro de Mama, a Asociación Española contra o Cancro quixo poñer xa non só o foco na enfermidade, tamén na vulnerabilidade que xera. Esta vulnerabilidad social provoca inequidad económica y laboral. El 15% de las mujeres diagnosticadas de cáncer de mama están en una situación de extrema vulnerabilidad. Casi el 34% ha perdido el trabajo o se ha visto obligada a dejarlo por culpa de la enfermedad. El 70% ha perdido el salario y el 36% ha perdido más de 11 meses de trabajo. Para concienciar desta situación, a asociación pon en marcha a campaña Saca Peito e recorda os servizos que ofrecen a pacientes e familias, dende a atención psicolóxica a programas de inserción laboral, pasando por todo tipo de asesoramentos ou un banco de perrucas. Desde la asociación queremos hacer un llamamiento para todas y todos los pacientes, familiares, usuarios y usuarias que quieran conocer nuestros servicios, que pueden llamar a nuestro teléfono, que es gratuito, 365 días al año, las 24 horas del día, 900 100 036, que estamos aquí para escucharles y ayudarles y acompañarles en el proceso. Raquel tamén puxo en valor o papel que a asociación tivo na súa vida tras coñecer que tiña cancro. Ademais, quixo destacar a importancia da autoexploración. A rajatabla, unha vez ao mes, despois de menstruar, non leva tanto tempo. 5 minutos, se perdemos 5 minutos todos os días en tonterías, pois nada, solo é observar e tocar peito e axilas. Na provincia de Pontevedra están diagnosticadas de cancro de mama 23.076 persoas. Ao redor de 10.000 recibiron atención psicolóxica de profesionais da Asociación Española contra o Cancro e outras 5.000 dos servizos sociais da entidade. Gracias por teñir esta plaza de rosa y por sacar pecho.